Cal é o colmo dun electricista? Que a súa muller se chame luz e os seus fillos lle leven a corriente. Unha filla dicelle a unha mai: que difíciles son estes peollos de quitar, hasta parecen listos. E a filla contesta: claro, mamá, van ao colegio todos os días comigo. Un neno dicelle a mai: no cole chamame dentón. E a mai lle dice: vale, pero cerra a boca que me rayas a mesa. Eran dous nenos que camiñaban pola rúa e caeu ao do medio. Cal é o colmo dun matemático? Pois que unha planta bote raíces cadradas. Camareiro, que teñen de entrada? Pois unha porta de vidro, señora. Mamá, picou unha serpe. Cobra, fillo. Non, mamá, gratis. Sabes por que os parvos cando entran na cociña saen? Porque ven o bote de sal. Era un home tan lento, que correu unha carreira el só e quedou de segundo. Era un home tan tonto, que vendeu o seu coche para comprar gasolina. Porque os loucos van de gatiñas polo centro comercial para buscar precios baixos. Cal foi o primer ministro da Guerra China? Aí va la bala! Yo, o seu fillo, aí va el balín! Mamá, no cole chamame distraído. A ver, como te teño que explicar que a túa casa é esa? Unha cigolla leva un bebé de 32 kilos. Ya claro, a cigolla está... Yo bebé díxolle: creo que te perdiche. Reconoce que te perdiche. Un tartamudo foi a unha tenda de chuches e dixo: dame unha bolsa de cadental, xa non a quero. Mamá, no colexio chámanme mono. Pero neno, que fas aí? Baixa de aí agora mesmo. Había unha boa co seu fillo, e o fillo colle unha piruleta no solo. E a boa lelle: neno, non collas eso. E nun instante a boa se cae. E a boa lelle: neno, axúdame. E o neno lelle: non podo coller cosas no solo. Mamá, no colegio chámanme bombín. Por que, meu fillo? Tranquilo, apaga a túa lucecita. Mamá, te quero. Oh, que bonito, pero dile o mismo ao teu pai. Papá, quero a mamá. Isto, estaban nunha reunión familiar. Un pai, unha nena e unha tía, e a nena lle di á tía: tía, eres fea. E o pai lle di á nena: nena, descúlpate agora mismo coa tía. E a nena lle di á tía: tía, sento moito que seas fea. Unha xirafa e le deron un yogur de comer. De tanto que tardou o yogur a llegar ao estómago, se caducou. Espérate. Este me lo deslió. Que fai unha vaca cos ollos pechados? Leite concentrada. Doutor, non como, non bebo, non durmo, que teño? Pois tes fame, sede e sono. Mamá, os peidos pesan? Non, fillo, entón cagueime. Iban dúas olivas camiñando pola rúa. Unha se cae e lle dice á outra: creo que rompín un oso. E lle contesta: pero se eres de anchoa. Había unha vez un cociñeiro tan feo, que facía chorar as cebolas. Fillo, véxome, fea, gorda e vella. Que teño, fillo, que teño? Mamá,
tes toda a razón. Tes wifi? Sí. E cal é a clave? Tes diñeiro para pagalo. Robinson Crusoe e o atropellaron. Cal é o irmán de Pinocho? Pinove. Como se chama o curván vegano de Bruce Lee? Brócoli. Doctora, quédame 60 segundos de vida. Espera un minuto que te atendo. Paloma, ¿dónde está o teu lápiz? Perdíno, profe. E por que non llo dis aos teus pais? Eu? Nin louca, a miña irmá perdeu a regla fai 3 meses e non sabes a que se formou. Que fai uns panaderos cando se enamoran? Facer boas migas. Queras. Había un señor tan pequeno que cando se subía unha candica sentía o sorrir do mundo. Que lle dice unha iguana a outra? Somos iguanitas. Que lle dice un pez a outro? Nada. Cal é a mascota preferida de Thor? A Tortuga. Que fai un vampiro con tractor? Sembrar o medo. Sabes que? Que? Outro día a miña prima lle regalaron un poliño. E ela, pois, lle encantaba. E ela, botou na cama así, escondidas, aí, todas aí as sábanas, expuxo as sábanas por aí. E logo, abrazou así, e chega a sonar. E dice, que fixeches? Abre a cama, o poliño así. E dice, poliño, cállate que o poliño está dormindo. Estás acostado. Estaba mortiño. Pola mañá, desperta, poliño, desperta, poliño. E o poliño non despertaba. Entón fai, desperta, poliño, así. E a súa nai dice, que logo a veterinaria. E logo dixeron que se escapou. Sabías? Pois sabes que me pasou en min? Que, bueno, pois estamos xogando na ludoteca a un pilla con pelota e claro, unha amiga puso tropecei con ela, que estaba aí e yo quería escapar da bola. Entonces, tropecei con ela, caí ao xo e caí así. Vale, entonces rompín o dente, me abrí un pouco o labio, e claro, María Teresa, que era a nosa profe, me puso o dente en leite. Que sube e baixa de verde? Unha sandía nun ascensor. Para que comprou Jack Sparrow 1 kilo de harina? Para pam pam para pam pam para pam pam para pam. Xaimito, vou salir a facer a compra. Necesito que te fagas un bocadillo de nocilla. Necesito que fregues o solo con lejía. Necesito que poñes o bebé no cuna e o polo no horno. Si, mamá, eu o fago, tú tranquila. A mãe se foi. Bueno, entón vou facerme un bocadillo de lexía, vou fregar o chan con nocilla, vou meter o bebé no forno e o polo na cuna. Xaimito, que fixeches? Cala, que está o forno o polo dormindo. Cando queira. Que lle di unha vaca a outra? Mu, carallo, sacachemo da boca. Que le dice unha roca a outra roca? A vida é dura. Que le dice un pez a outro pez? Nada. Que lle di unha uva verde a unha uva morada? Respira, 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 respira. Como morreu Jack Sparrow? Por un disparo. Que lle di un tronco a outro tronco? Que lle din?
Que pasa, tronco? Que lle di un peido a outro peido? Que lle din? Ponte o casco que saímos. Outro día íbamos eu e Laura no ascensor. E claro, a mí pásame por a cabeza decir: vamos a bailar un pouquiño no ascensor. Empezamos a bailar e o ascensor fai. Sí. Se queda parado. Abrense as portas e nada máis abrense as portas vemos unha parede de hormigón. E digolle a Elsa: Elsa, ti estás parva, Pa que nos mandas bailar se estamos encerradas? Empecei eu, como porque teño claustrofobia, eu puseme moi nerviosa. Elsa empezou a chorar e a gritar. Eu acordeime que levaba un reloj destos que chaman e chamei por meu pai. Meu pai veu correndo e gritou: a ver, que facedes aí as dous? E eu dixen ao meu pai: nada, papá, a Elsa que está parvada. E saltou un ascensor. E logo eu, pois, puseme aí tal, e Laura di: vamos a darlle a campanita. E empezou unha conta atrás. 5, 4, 3, 2. Soltamos, porque tiñamos medo que se iba a caer ou algo. E vai. Sai a Nerea. Que pasa aquí? Que pasa aquí? Eu chorando. Nos hemos quedado encerradas no ascensor, por favor, ayuda. E claro, eu que xa estaba nunha esquina pensando en matar a Elsa porque non me collera o oxíxeno, pois dixen: ai Nerea, chama os teus veciños que seguro que saben arreglalo. Entón, volvín tocar a campana. Peguenlle a Elsa porque estuvera un pouquiño máis calada e chamo o do ascensor. Hola, bons días, que pasou aquí? E digo: nada, quedamos encerradas no ascensor, poderíades vir por nós, están o noso pai e os veciños do ascensor abaixo. E dice: vale, dígame un nome. Eu dixenlle Laura García Díaz e a Elsa por detrás. Eu chamo Elsa Rodríguez Mancha, eu son Elsa Rodríguez Mancha. Eu dixenlle: Elsa, cala a boca por Dios, que non te entende. Entón o meu pai dixo: bueno, este señor seguro que chama por o electricista. E o señor di: a ver, Elsa, estate tranquiliña que non vai pasar nada. Entón o meu pai empezou a falarnos por abaixo. E eu e Laura nos estábamos mexando. E di o pai da Laura: venga, mexade pola rexilla. Entón di a Laura: sí, home, por min vale, pero non vamos facer. E logo nos baixaron así e eu salín así tamén. Empezou o ascensor, pi. Eu dígolle a Elsa: Elsa, vamos mirar para a parede. Mira, teño un bote de pintura azul. Empezamos a pintarnos toda a cara, empezamos a cantar, a bailar no sitio, claro, porque agora xa non había quen bailara. E, bueno, saímos e saín correndo hasta chegar a outra acera. E eu xa non me monto en ascensores. Esta é a nosa anécdota de cando quedamos encerradas as dous juntas. Hai un gordo que va caminando por la calle con una chaqueta amarela. Y me pasa un tío y dice: ¡taxi, taxi! Hai dous tipos de persoa, os que son a hostia e os que a merece. Foi unha xirafa que tropezou o venres e caeu o domingo. Cal é o colmo dunha xirafa? Que lle doe o pescozo. Ya. Tes wifi? Sí. E cal é a clave? Ter diñeiro e pagalo. Fillo, véxome gorda, fea e bella. Que teño, fillo? Que teño? Tes toda a razón, mamá. Oes, Manolo, convídote a unha festa de 15 anos. Bueno, pero eu despois de 3 meses volvo. Sabes que o 50% do aguacate é auga? E o outro 50% cate. Paloma, en que parece unha coruxa en unhas vacacións? En que a todos se pasan voando. Paloma, cal é o colosal? Sí, profe. A ver, dimo. Que se lle pon a pel de galiña.
Ou baixaste moito de peso. É que vou ao gimnasio. E fais moito exercicio. Non, é que co que cobran ali casi non como. Bos días, Paloma, que tal estás? Ben, doctora, ben. E se estás ben, lárgate. Oh!